Dende Unións Agrarias denuncian que a Consellería de Medio Rural non está facendo efectivos pagos da PAC aos gandeiros. Uns pagos que corresponden aos chamados primeiro e segundo pilar da PAC e que terían que estar feitos no mes de outubro. A cantidade de vedada suma aproximadamente 300 millóns de euros. Aquí na zona sur temos cuantificado aproximadamente que tanto dun pilar como a existen sin cobrar nada, en torno a 400 granxas e o resto cobraría o 70% do distinto tipo, do, do distinto tipo de axudas. Estamos falando do pago básico, pago verde, axudas asociadas e das medidas agroambientales que non se pagou nada. Mariano López fala de responsabilidades políticas, polo que considera unha xestión nefasta. Ante a situación de crisis que está sofrindo o sector primario, tanto no leite como dos precios da carne que baixaron estremitosamente, como outros tipos de, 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 sectores que afectan a, que, no ámbito da agricultura, eh, repito, non quero ser mal pensado, e que se este utilizando o diñeiro de Europa para cuadrar déficit para facer os pagos tarde, nos resulta, cando menos, que alguén ten responsabilidades políticas ao respecto deste tipo de xestión. Estamos a día 20 de abril e topámonos que administrativamente as PACs que teñen que estar cargadas no sistema para facelas, para que os gandeiros ou os agricultores podan facelas, faltan máis da terceira parte, entonces estamos ante unha xestión nefasta de parte deste goberno autonómico e, de, e por ende da Consellería do Medio Rural. E aquí ten que haber responsabilidades políticas porque que non pode ser que entramos nas campañas fortes de gasto que teñen as distintas explotacións, como son os ensilados e os abonados é como é a sembra do millo e non temos efectivo por os precios que temos nos distintos sectores. E, polo tanto, é o que lle digo é a xunta que di unha vez por todas faga xa efectivo o pagos que ten pendiente.